Bo día, espero que se escoite. Bueno, eu son o representante de Global Deporte, que é a empresa organizadora desta quinta edición da Epic Race Pontevedra. Epic Race que naceu fai 5 anos e que ten, creo que, un crecemento espectacular. Comezar dando as grazas á Deputación de Pontevedra, presidenta, o seu deputado provincial. Tamén quero dar especial gracias a todos os alcaldes que fan posible que esta Epic Race Pontevedra sexa unha realidade hoxe en día. O alcalde de Pontevedra, da Lama, de Mondariz, de Mos, de Portas e de Moraña, e tamén as comunidades de montes, que sin elas, máis de 100 comunidades de montes e polas que transita Epic Race Pontevedra, sin elas, sin os seus espazos, sería totalmente imposible que isto fose unha realidade. Epic Race que este ano arranca con peche de inscripcións, con 400 inscritos superando todas as expectativas. Sabemos que é unha proba de dureza, pero creemos que o traballo de todos estes anos por fin dá o seu froito e fai que non solamente en toda Galicia, sino en España, Portugal, moitos participantes pois decidiran facer esta Epic Race, que como sempre dicimos, é un escaparate da provincia de Pontevedra e, sobre todo, é un escaparate da provincia a nivel deportivo, cultural, gastronómico, gracias a un evento deportivo, o turismo deportivo que sempre intentamos facer a través das nosas probas. Consta de dúas distancias, unha distancia de 300 kilómetros e unha distancia de 200 kilómetros, cun paso intermedio por Pontevedra. Sobre todo tamén de varias categorías. Temos as categorías de solo, son as categorías máis complicadas, tanto en 300 como en 200, pero que teñen este ano moitísima participación. Temos a 75 persoas que van a facer a distancia de 300 en solitario, teñen un límite de 28 horas para facelo, é dicir, un montón de horas, e temos tamén a 180 persoas que van a facer a distancia de 200 en solitario. Destacar que a presenza feminina cada vez vai crecendo pouco a pouco. Isto é un deporte de dureza, pero é un deporte onde realmente está tanto rapaces, tanto chicos como chicas podense enfrentar. Cada vez máis rapazas, o cal pois, é un verdadeiro orgullo, sobre todo neste tipo de proba, que é unha proba de extrema dureza. En Epic Race, o que este ano o COVID pois puxo moi complicado a realización de calquera tipo de evento deportivo, basicamente porque a parte burocrática complicouse moitísimo e, sobre todo, tamén os protocolos necesarios para facer unha proba segura. Entendemos que todos os concellos pretenden que esta proba sexa unha proba segura e nós, a organización, somos os primeiros interesados en que esta proba sexa unha proba segura. Todos os participantes van a pasar un test de antígenos previo á competición, o que garantiza que están libres de COVID e que, polo tanto, podemos ter esa competición segura. Ademais, para reforzar, en cada unha desas estacións de parada, desos concellos principais que antes nomeei, teñen que utilizar a máscara. Imos a dar tamén os habituallamentos de forma embolsada para evitar calquera tipo de contacto. É dicir, temos un extenso protocolo marcado pola Federación Galega de Ciclismo que temos que cumprir, non só nós, sino en calquera tipo de competición deportiva, para dar aos participantes, aos asistentes e aos concellos polos que transita a máxima seguridade posible. A dinámica da Epic Race, como comentaba ao principio, son unha serie de estacións nas que os participantes van parando en cada unha delas. Os individuais poden recibir ali asistencia técnica, os que van en parellas ou en equipo de 3, o que poden facer é o cambio de testigo. Ese testigo, que é un geolocalizador, permítenos tamén controlar a todos os participantes durante todo o percorrido e que calquera persoa, no seu propio móvil, no seu terminal, poida facer un seguimento da proba. Eu non teño moito máis que decir. Reiterar os meus agradecementos, realmente sin as institucións, sin todos vos, sin os alcaldes, sin toda a xente que está metida a unha organización como nós, non podería levar a cabo este tipo de evento. Entón, agradecer, reiterar os meus agradecementos a todo tipo de institución. Non moito máis que decir. Eu creo que vou a dar paso despois para darlle palabra a Daniel Vidal, concelleiro de Cultura, na Lama. Hola, boas tardes a todos, señora presidenta, demais autoridades. Desde o Concello da Lama, pois é moi importante hoxe estar aquí. Agradecer a empresa Global Sport de contar co Concello da Lama para ser partícipe desta proba. Desde o primeiro momento en que se nos ofreceu esta posibilidade, pois tanto a tenente alcalde David como a mí, pois tiñámoslo moi claro.
porque pensamos que é unha oportunidade única de promoción turística do noso concello, non? Algo no que estamos metidos. Sobre todo tamén ten que ser un motivo para que entidades locais, neste caso o Concello, as comunidades de montes, que son as que custodian moito os territorios, os montes e os camiños, que sea un motivo para que se impliquen máis no mantemento en perfectas condicións destes percorridos que vemos que cada día son máis usados polos participantes destas probas e que a título personal cada fin de semana vemos que vai en aumento, non? Entón, iso consideramos que o Concello de Lama debía estar presente nesta proba. Darvos a noraboa por todo o que estades facendo. Penso que é unha proba que vai en aumento, vai collendo forza, polo ben da provincia. Entón, tamén, os concellos tamén creo que temos algo que dicir, e dai que o Concello de Lama tamén quera estar presente. Moi boas tardes. Buenos días a todos. Primeiro, agradecer á presidenta da Diputación e demais autoridades aquí presentes que nos teñan en conta para esta presentación. Evidentemente, o Concello de Moraña tamén está comprometido ca celebración da Epic Rakes, e ademais nestes momentos en que a cultura é un pouco de abandonar un pouco o coche e volver un pouco a usar outros medios alternativos como pode ser a proba da bicicleta, as bicicletas. É dicir, o que a bicicleta se use e que haxa estas pruebas tamén axuda a que a xente anime a usar este medio de transporte. Evidentemente, esta é unha prueba deportiva que non ten nada que ver, e en Moraña estamos comprometidos co deporte e, polo tanto, tamén contribuímos a que esta prueba pase por Moraña, e ademais tamén axudamos tamén a que se dé a conocer un pouco Moraña. Esta é unha prueba importante e desde logo estamos comprometidos con ela e agradecemos aquí a organización da Epic Rakes que contara con nós. Nada máis. Gracias a todos. Hola, bo días a todos. A presidenta e alcaldes e Epic Rakes. Non habrá moito máis que dicir, porque aquí vamos a falar un pouco todos o mesmo. É unha maneira de fomentar o deporte nestes tempos que estamos de COVID, que casi nadie aposta por as cousas deportivas, e creo que é importante que volvamos un pouco á vida normal, intentar ir á vida normal das actividades deportivas e de funcionar un poquinho, xa que estamos agora en épocas malas. Nada máis, vale, gracias. Moi bo día a todas e a todos. Dende Mondariz, como non, agradecer ao esforzo que se fai para a celebración desta proba por parte da Diputación Provincial, agradecerlle á presidenta, ao deputado de Deportes, o feito de que manteñan esta proba, tamén a empresa organizadora, o esforzo e o traballo que realizan, nunha proba que eu creo que mesmo deberíamos de ir fortalecendo ao longo do tempo, e unha proba que, ademais da parte estrictamente deportiva que poida ter, ten para os concellos que participamos, que formamos parte e por donde transcurre esta proba deportiva, ten unha connotación turística moi importante, e eu quixera, como non, dende a perspectiva de Mondariz, agradecer tamén a Diputación un pouco ese carácter e esa repercusión que ten dende esa perspectiva de visitante, turística, do entorno natural, dun entorno natural que ofrecen todos os concellos, por suposto Mondariz tamén, como non pode ser, non? Con uns espacios en Rede Natura como é o Río Tea, e que isto redunda e sírvenos a todos os concellos que participamos desta proba como un recurso que nos axuda e nos favorece nesa perspectiva. Por lo tanto, a organización, a Diputación Provincial, moitísimas grazas, moito ánimo á organización e aos deportistas tamén, por suposto. Grazas. É que sodes moi altos, eu cada día, debe ser a edade, me estou facendo máis pequena, e como ademais me estou baixando dos tacóns, pois ainda todavía máis pequena. Bueno, bo día a todas e a todos. Eu, en primeiro lugar, quero facerlle un recoñecemento moi sentido a Global DXT, porque montar unha Epic Rakes nunha situación todavía tan complicada,
onde temos que garantir a saúde, onde hai que poñer en marcha tantos protocolos para cumplir coas normas, eso é de persoas valientes. E hoxe necesitamos a xente valiente, xente que non se arredre ante as dificultades. E se a EPIC sempre foi unha extraordinaria idea, mantela é, ademais dunha extraordinaria idea, tamén un lugar, un momento para a esperanza. A xente precisa que lle digamos que sí, que se poden organizar eventos deportivos, eventos culturais. E ademais de que é un exitazo este ano, logo vou a dar os datos de como comenzamos, ademais de que é un exitazo, a participación, pois hoxe a xente dirá, oye, pois sí, estamos saindo desta. Levamos un ano moi malo, de moito sufrimento, así que o meu recoñecemento sentido, o digo de verdade. Logo tamén aos concellos que participan, por onde vai a pasar a EPIC Race. Eu o digo dende a humildade. Creo que somos a provincia onde hai unha maior ligazón dos concellos coa administración provincial, que é a administración que ten que estar ao servicio dos concellos. Por lo tanto, facemos o que temos que facer. Non me estou poñendo ningunha medalla. Creo que eso é o que hai que facer. Por lo tanto, este é un máis dos moitos proxectos que poñemos en marcha, por un lado, co sector privado e, por outro lado, cos concellos da provincia. E de que concellos? Dos concellos que teñen valores naturais que son unha verdadeira maravilla. A EPIC Race pasa por lugares de unha inmensa beleza. E iso que fai? Que ademais de ser unha proba deportiva, que certamente o é, por certo, ben dura, ademais deso, permite valorizar un territorio que é un paraíso. E o paraíso non está só na costa, que dende logo temos unha costa fermosísima. Está tamén no interior. No interior temos uns concellos cos valores paisaxísticos, medioambientais, culturais, patrimoniais, que temos que poñer en valor como un instrumento tamén para atraer turismo, porque ademais e máis, a xente leva moito tempo demandando un modelo turístico sostible, moi ligado ao deporte, pero agora, depois da pandemia, moito máis. Todo o mundo busca deporte, cultura, natureza, espacios desta enorme beleza. Así que tamén moitísimas gracias aos concellos que participan, porque a xente nos días da EPIC Race vai a ver a xente en BTT, non vai a ser capaz de ver o traballazo que hai detrás por parte dos concellos. E eu tamén vos quero agradecer ese traballo, con recursos escasos, facendo que haxa toda a seguridade polos vosos territorios desta EPIC Race. Así que, de verdade, de corazón, gracias. Cando presentamos no 2017, creo recordar, a primeira EPIC Race, eu que son unha optimista nata, porque creo que o mundo o cambian ase, os optimistas dicen que ia ser unha proba que ia crecer dunha forma espectacular e que nos ia convertir nunha gran referencia en Galicia e en todo o Estado español. E a verdade, non me equivocaba, a veces me equivoco moitas veces, faltaría máis que non me equivocara, sería perfecta, Deus me libre de ser perfecta, non hai nada máis horrible, pero acertamos a empresa, acertaron os concellos e acertou a Deputación de Pontevedra. Comenzamos con 100 persoas inscritas no 17, no 18 subimos a 130, no 19 rondou xa os 200, no 20 tamén chegou a 200 persoas. En este 2021 duplicamos 400 persoas inscritas. E isto non para aquí. Isto sigue comenzando aquí. Esta vai a ser unha das grandes probas de BTT. Non teño ningunha dúbida. Por lo tanto, compromiso de seguir manténdoa, de seguir traballando, de convertir a provincia de Pontevedra nun espacio para o deporte, un espacio
para eses deportes que cada vez teñen máis adeptos e máis adeptas, cada día hai máis mulleres, ainda que son moi poucas, por eso o se ve bien eu con Frida Kahlo para decirle, a ver, apuntade, vos sabete que nós tamén podemos. Como non vamos a poder? Pois claro que podemos. Se nós temos probas duras cada día e lles facemos frente e as superamos. Así que animo as mulleres para que a seguinte edición máis e máis e máis. Querido Gorka, gracias polo traballo insufrible este deputado de deportes, non fai máis que inventar, está todo o día inventando, a mí me ten agotada. Cada día venme con un proxecto novo e hai unha cousa que Gorka ten moi claro. Un dos proxectos que van a financiar os Next Generation son os eventos deportivos. Temos que poñernos a elo, para que tamén este proxecto, que con máis recursos sería moito máis potente, o poidamos tamén presentar a eses fondos europeos, porque Europa entende que o deporte é un instrumento tamén para xenerar economía. O deporte xenera economía e atrai a moitas persoas aos territorios. E nós, que somos mulleres e homes ambiciosos, estes concellos que me acompañan e a empresa, queremos que a nosa Epic Race sexa mellor de España. Logo xa daremos o salto a que sexa mellor de Europa, pero queremos que sexa mellor. Esa é a nosa ambición. Así que moitas gracias a todas e a todos. É unha maravilla poder ser presidenta dunha provincia que ten tanta xente con tantas ideas, que non se rinde nunca e que está sempre a crear novos eventos. Eu me sinto unha privilexiada por ser a presidenta desta provincia. Non vou a decir a mellor provincia de Galicia, que logo me dicen que presumo demasiado. Pero as catro son maravillosas. Pero a nosa é unha provincia con moitísimo talento. Así que gracias a todos os alcaldes e concelleiros, a empresa, e gracias, Gorka, a ti, a túa equipa, que en deporte traballan arreo moito, porque é o que terce un deputado que non para de inventar, pero traballan moito. E tamén lles quero agradecer moito o traballo aos técnicos desta casa, que fan moito esforzo. Así que xa saben, disfruten desta Epic Race, non solamente se pode disfrutar participando, sino tamén pois facendo seguimento e disfrutando de todo ese percorrido que realmente é unha soia, non? Así que grazas a todas e a todos. E agora pasemos un pouco. Temos un vídeo. Entra vídeo, é o que máis me gusta.